vivenda pública non quere decir vivenda de menor calidade, ni moito menos. Aí, nos criterios que explicaba a conselleira para adxudicar, para ver a quen lle encargamos que faga obra, o criterio económico non é ni moito menos o máis importante. Nos importa moito máis a calidade e que remate en prazo, que non se eternice, que non nos digan que vai empezar nunha fecha e non se sabe cando vai acabar. Non, nós queremos que acabe en 15 meses. E queremos que sexa de calidade. E eu prefiro, sinceramente, facer algunha vivenda menos, pero as que se fagan que sexan vivendas, iba a decir dignas, algo máis que dignas, vivendas de calidade, que a xente cando entre a elas son vivendas de protección pública e, polo tanto, a diferencia de precio pon a Xunta de Galicia, pero iso non quere decir que sexan ni moito menos vivendas nin con malos materiales, nin mal diseñadas, nin de peor calidad, nin que vayan a durar menos, nin que vayan a ter costes de mantemento maiores. Non queremos eso. Prefiero facer menos vivendas e que as vivendas sexan como a xente que vai vivir en elas merece. E estas van a ser así. Empezamos con 25 vivendas. Eu espero, polo que estivemos falando, e agora, efectivamente, estiveron falando a conselleira e o alcalde no despacho antes deste acto, faremos máis anuncios aquí, sempre cando o Concello siga colaborando como está colaborando, todos coñecedes a Telmo, e se lle mete algo na cabeza, vai no facer. E como xa se lle meteu na cabeza que isto ten que ser un Concello que sexa emblemático, e que mande esa mensaxe de que aquí é posible facer vivenda pública de calidade, aparte das promocións privadas, que hai moitas, eso ímolo facer.